o sistema capitalista, o sistema en xeral, válese da nosa humanidade e, de feito, creo que só pode deshumanizarnos valéndose dela, absorbendo a nosa humanidade, pondoa ao servizo dese sistema. O gran poder hoxe é o económico. En realidade é quen manda. Hai uns versos de Ovidio que revelan unha das cousas que usamos no marketing, eu xa non, que é o da escaseza. Esa sensación de última oportunidade, só quedan 5 unidades, así crea a necesidade de consumir. Amantes, conviene que esperemos y temamos a la vez. Hay que ser insensible para amar lo que nadie nos disputa. Esa idea de hai que ser insensible para amar o que ninguén nos disputa para min é hai que ser realmente soberana para amar o que ninguén nos disputa. Isto no marketing é unha realidade. No mercado dos afectos, na socialización neoliberal, parece que tamén temos que presentarnos como algo que escasea. E entra a triangulación. Eu, persoa, corpo, produto que consumir, vouche amosar a ti que son ese obxecto que ti tes que desexar. A idea do amor á vida, que lín aquí, do amor á vida, o amor como a dependencia. E aí non hai amor. En esas triangulacións, eu deime conta canto nos magoan, por experiencia propia, canto nos magoan e como lle pide ao noso corpo entrar ao mercado da escaseza. No mercado da escaseza é como un pouco paradóxico, non? No mercado da escaseza ti queres que te elixan e preséntaste tamén como se ti tamén escaseases. Elíxeme xa, porque mira, sí, todo o mundo me quere elixir. E xa non falo só do amor que é onde mellor se ve, non? No amor de parella. Tamén na amizade. Aí eu creo que se xoga para mesturalo con outra cousa moi humana, que é o medo á soidade. É tan fácil como ou entras ou vas estar soa. Porque mira, aquí estamos neste taboleiro de xogo e todos xogamos a iso. O acto soberano difícil de facer é romper o taboleiro. Comprender as normas do xogo para non xogar. O que me dicía unha vez unha amiga miña, a veces parece que ves o mundo como se ti estiveses xusto vendo o xogo. E si que ás veces é como se estivese vendo os Sims, sabes? Como se xoga con todo isto. Coñecer as normas do xogo para non xogar, para retirarte e sair. Ese sair é difícil porque ti, ser humano, tes medo á soidade. E sair do taboleiro si que é andar un anaco do camiño en soidade real, atravesando ese medo. E aínda que despois te das conta de que non estás soa, a sensación si que é de soidade e de camiñar con moita incerteza.
atravesei un pouco todo isto. E fun comprendendo as normas do xogo e decidín non xogar. Esta idea de triangular, esta idea de mírame e colócate, a ver se hai sorte, sí, e cabes aquí. Estes grupos de socialización nos que as persoas non se vinculan, non hai vínculo real, só hai xogos de validación e para min fan moito dano. E a veces pensei tamén, porque isto todo que estou dicindo é así unha desbarrada de moitas ideas que teño, que é moi infantil. Cando eu digo esta sociedade é moi infantil, e isto acaba afectando en política e todo, parece que ninguén se pon ao mando de si mesma para ser xusto soberana, decidir. Pois pensei en Freud. Teño por aquí os mecanismos que Freud describiu a conto da persoa que non quere conectar co seu inconsciente para medrar. Para medrar, vou dicir medrar, en vez de madurar, porque sí que ten que ver coa sociedade infantil. Por exemplo, a represión é quitar da túa conciencia pensamentos e as lembranzas que para ti son inaceptables. Dicir, hostia, eu fun isto, eu non quero ser isto. En vez de aceptalo, mellorar, quitalo. Esa sociedade evasiva, dá igual, isto non pasou. E a negación, negar cousas que son dolorosas para ti. Isto non pasou. E aí entra a racionalización, que tamén describiu Freud. Darlle explicacións racionais a cousas de ti mesma que para ti son inaceptables. E para poder negalas, daslle unha explicación racional desde o sentido lóxico, é lóxico que eu fixese isto, e xustifícalo. E aí é onde para min, xa con estes mecanismos, xa se dá a regresión. Volves a comportamentos como anteriores do teu proceso, xa non como a crianza, senón como a persoa adulta, volves, por exemplo, a relacionarte como a cando eras adolescente. E con isto solucionas ese problema de medrar, madurar, ese problema filosófico que di Ramón Piñeiro de comprenderte ti mesma. Non te comprendes. É bastante interesante todo iso que describiu Freud, e pensalo e buscalo. Esa regresión, cando moitas persoas víctimas de si mesmas, adaptándose ao sistema, comezan a facela, temos unha masa social de crianzas adultas, de adolescentes, sí, que teñen 30, 40, 50, 60 anos, dá igual, que deciden ser así. E aí volvo un pouco á idea de Spinoza e aos versos de Ovidio. O poder, cando a sociedade é infantil, infantiliza a máis, toma o control. E a sociedade infantil, é o que digo eu, precisa ese ocio, ese consumo en masa, ese ocio, case como unha excursión escolar, onde todo está programado, todo está organizado, polo gran poder económico. E participamos diso.
de crecer de cara ao mandado social e ao sistema, ocorre cando creces humanamente. Cando ti maduras, comprendes as dinámicas sociais e comprendes que responden a algo maior, ti abandonas o taboleiro de xogo. Dis, eu a isto non xogo. E hai capas sociais, o que digo eu, corpos produto de consumo e corpos soberanos de persoas que abandonamos iso e decidimos vivir humanamente. Un dos problemas que para min hai na sociedade é que medrar tal como nos lo venderon cae en persoas que teñen como máis capital simbólico, porque é o propio sistema que manda. E son esas persoas as que acaban pois ao mando das cousas que realmente afectan na sociedade. Educación, sanidade, cultura agora máis no sentido de creación, posta ao servizo do gran poder. Polo menos, en certos momentos, saír do taboleiro e mirar a realidade con certa distancia. Diría Mario Benedetti, que mo sacaron outro día, así como un pouco un poeta que eu teño aí moi de referencia, de vez en cando, non lembro agora exactamente de memoria os versos, non? Saír desa dinámica diaria e non chorarte as mentiras, senón cantarte as verdades. Eses versos tamén me conectan moito coa idea de Hannah Arendt de parar e pensar, atoparte ca túa conciencia.